estamos nun tempo especial, nun tempo especial de bruxas, de medo, algo así como moi cerquiña, xa moi preto do, do día de difuntos. Do famoso Samaín. Samaín en galego. Si, sí, unha tradición galega. Unha tradición, Samaín, sí. O Samaín pasou a todos os pobres celtas. De feito, mira, ves, podemos empezar pues con empezamos este libro, con este libro. Porque a nosa idea de hoxe era... Claro, desta de data, desta de esta espe- de data especial. De publicacións, pois este libro en concreto, que é o noso Samaín, pois nos explica de onde ven esa traducción. Mira, benvida a unha das noites máis especiais do ano. Imos coñecer o Samaín, unha festa chea de maxia, onde casi todo pode acontecer. Entón, o conto narra a historia, está nunha clase, a clase de Antón, e a mestra, pois, lles quere explicar de onde ven o Samaín. Entonces, o noso Samaín provén dos nosos antepasados celtas. E todos os povos celtas teñen o Samaín, que foi algo que heredaron os americanos, os primeiros de Norteamérica, non todos os americanos, os de Norteamérica. Pero tamén, aparte deso, por exemplo, en México tamén se celebran moito tamén estas datas e tamén teñen sí. Unha posta, sí, en escena moi singular. Momento, pero nos conformámonos con libros neste caso. O noso Samaín, por un lado, os esqueletos divertidos que falamos, que xa falamos deles, días atrás porque xa íbamos anticipando estas datas. Temos Violeta quere ser vampiro, anda, que un conto do Samaín. Ajá. Temos a Mortiña. A Mortiña é moi simpática. Vamos a pararnos un pouquiño con Mortiña. Contanos a historia de Mortiña. Pois, bueno, non Mortiña, todas, senón non claro, volemos. No, pero bueno, Mortiña é unha nena, pero é unha nena zombi. E entón ela quere xogar con rapaces da súa idade, pero a súa tía non lle deixa. Entón, di, bueno, pois como xa chega a noite do Samaín, igual aí pensan que vou disfrazada e podo xogar con el. Xa veremos. Vale, deixamos aí o conto. Mira, un, dous, tres, vampiro, ties. Temos a Escarlatina, temos contos eso de bruxas, de fantasmas, de vampiros, de do monstruo do armario, que tamén dá medo. Para todos os cativos de diferentes idades, porque si queren ler un pouquiño sí, un pouquiño máis, xa pasamos xa son 11 as edicións de Merlín, menos, sí. que por certo tamén son moi bonitos, casi ilustracións sí. E os textos moi interesantes. Bueno, María, pois creo que pa noite de difuntos, sí, xa fomos dando temos bastante que ler, pero aparte do libro que me regales, porque vasme regalar un de medo, para un de medo, un de medo, porque me gusta a mí o medo, tamén me vou levar a túa cabaza. No, a cabaza non. Sí, cabaza sí, aí. Este globo da bruxa. Sí que... A ver se me pega algo de bruxa para poder voar na... Pois xa saben, temos moitas propostas para estes días do Samaín. A disfrutalo lendo moito.